Santa Maria, que li occhi se se mostrar, e oiron en una altra, a posta ferida sdar, e dir, ir ara mui correndo, non vos foron vagarosos. E feseron loga arca, abriro dentro catara, foron e viron sa posta, dacca e dalla saltar. E sairon aurua muitas da gente samar, che viron aquel miragre, che foi dos maravigliosos.